O GDR do Salnesulla celebrou onte en Pontecesures unha asemblea xeral. Na reunión, os concellos e os colectivos asociados analizaron os proxectos desenvolvidos nos últimos meses. Uns proxectos que se dividen en dous grupos, os produtivos e os non produtivos. Hoxe centrámonos sobre todo nos non produtivos, encamiñados para os concellos e aqueles que son para o resto das asociacións, en concreto unha comunidade de montes. O que fixemos é falar un pouco de cal é a situación actual, en que estado se encontran, que propón cada un deles, cal é a financiación obtida e un pouco ver de que maneira, con ese corto espacio de tempo que un ano máis temos para resolver, un pouco ver a maneira de sacalos adiante da mellor maneira posible. Para os concellos, a axuda do GDR é fundamental para poder desenvolver numerosos proxectos. Para un parque infantil que se vai desarrollar en torno á población de Porto Novo, no lugar de Canelas. Un importante investimento no Centro de Servicios Sociais e agora nesta segunda legislatura vamos a ampliar ese primeiro proxecto facendo a accesibilidade mellor en toda a zona que rodea servicios sociais. Gracias a que se dotou o albergue de cafetería, onde os peregrinos podían desayunarse a mañán, cear, sobre todo cear tamén, que é unha cousa importante, podemos avanzar nese albergue e este ano conseguimos a CU de calidad para ese albergue. As axudas do GDR non van destinadas só aos concellos. Diferentes colectivos do rural poden beneficiarse para desenvolver os seus proxectos. Pero sí para as adegas, para facer melloras en adegas, para o tema de no turismo. O que máis se demanda dende a DO das axudas do GDR. Na asemblea tamén se analizaron as contas do GDR e se fixaron os futuros obxectivos, unhas metas que pasan por continuar coa promoción da asociación para chegar a todos os interesados en desenvolver a súa idea e por poñer en marcha proxectos destinados a promover a lingua galega e a potenciar os grupos de música tradicionais galegos.